Ola, eu son Melina López e isto é Diálogos Vacan. Hoxe imos facer unha segunda edición de Lugo 100.000 habitantes, unha entrega que ten a súa primeira parte disponible na canle de YouTube da Fundación Vacan, no capítulo 17, e que todos os nosos seguidores poden consultar. Esta é unha edición especial porque vai en colaboración co estudantado do terceiro curso da USC, do grado de Xestión Cultural, que estarán encargados nesta ocasión de guionizar o programa. Para falar de Lugo, 100.000 habitantes nesta segunda ocasión, temos a tres convidados connosco. Está connosco Gloria Enríquez, supervisora do Departamento de Humanización Hospitalaria do ULA. Connosco tamén está Paco Nieto, que é locutor, escritor e xornalista xa xubilado, coñecido por todos, ben coñecido por todos aquí. Finalmente, presentolles tamén a Alejandra Castro, que é precisamente estudante universitaria do grado de Xestión Cultural do que falábamos antes. Benvidos aos tres, moitas grazas por estaren aquí. Hola, hola. Hola. Como dicíamos antes, retomamos nos diálogos esta conversa sobre Lugo 100.000 habitantes, pensando nesa actual situación de Lugo na que rebasamos a barreira de 100.000 persoas. E se vos parece, queríamos preguntar, dende o vosso punto de vista persoal, onde se fai máis visible ese cambio? Bueno, podedes empezar, por exemplo, por Gloria, pero podedes interrumpirvos sen chegar as mãos tranquilamente. Tranquilamente. Pois, boa tarde. Boa tarde, Gloria. E os 100.000 habitantes non se sinten nos números, precisamente. Non. É no latir da cidade. O pulso da cidade díceche como sentimos, é dicir, síntese nos parques, síntense nas salas de hospitales, nos colexios, síntense no comercio, nos distintos acentos, é dicir, é unha cidade plural. Aí está a clave, penso eu, é a miña opinión personal, do crecemento da nosa cidade de Lugo. Casi que coincido con todo o que se acaba de expoñer. De todos os xeitos, situándonos xeográficamente, probablemente, o barrio da Milagrosa teña ese pulso que dá tamén o medrar da cidadanía. O hospital de Lugo, pois tamén só hai que ir un día, calquera día, pola mañá, e aquelo está ateigado de cidadáns. A pesar de todo iso, eu entendo que hai un pulso concreto e determinado que probablemente fago fincapé en que acontece no barrio da Milagrosa por aquelo dos migrantes recibidos que están aquí, pero a realidade tozuda e o medrar demográfico de Lugo a día de hoxe, me parece que, se non me equivoco, somos a terceira cidade de España que menos medra. O sea, que non hai o ratio ese de fillos por parellas e demais. Creo que cada neno que nace morren 3 persoas en Lugo. Entonces, hai un certo artificio, dende o meu punto de vista, nos 100.000 habitantes. Alejandra. Pois mira, dende o meu punto de vista non podo dicir moito porque realmente levo aquí só 3 anos e tampouco notei moita diferencia. É certo que sequera o primeiro ano vivía aquí, que viña e volvía todos os días, entón penso que as vosas aportacións son máis válidas que a miña. Bueno, se me permites, sí, claro. Hai un dato que apuntaba a compañeira que si é real e que me parece que tamén hai que suliñar, non? A universidade. Si é verdade, os que xa temos uns cuantos anos, se miramos un pouco para atrás, a Universidade de Lugo, cando estoupara todo aquilo, chegou a ter, se non mal non me equivoco, a orden de 14.000 alumnos. Hoxe pouco superan, teño entendido que os 4.000 no cómputo xeral, non? A pesar de iso, creo que hai unha non estabilidade, senón un medrar, que iso é moi positivo, non? Moi positivo. Claro, mencionaba Paco un pouco o ritmo de crecemento, verdad? Que é un ritmo bastante lento da cidade, pero hai unha concepción xeralizada, sobre todo se cadra na xeración un pouco máis xove,
de que a cidade non é suficientemente habitable ou que lle falta algo. Que pensades que lle falta a Lugo para ser un pouco máis habitable? Sí. Lugo ten moitas fortalezas. Ten escala humana, ten calidade de vida, ten patrimonio, é indiscutible. Orgullosos que estamos do noso patrimonio histórico-cultural, pero fáltalle, volvo a hablar desde o meu punto de vista, fáltalle impulso, fáltalle ambición, fáltalle algo moi importante, conexión. Lo digo con nostalgia, pero con ánimo de que estamos con juventud, con futuro delante, y grabaros estas palabras a fuego. Impulso, ambición, expectativas. Ese es el futuro de Lugo que soñamos todos para vosotros, para las nuevas generaciones. Coincido plenamente. O sea, nin quito nin poño, o sea, me parece unha definición perfecta. E a palabra impulso me parece que debería convertirse nun eslogan marcar a lume, non? Porque me parece importantísimo. Sí. Pero, ademais, formando parte do impulso, Lugo debe ser máis reivindicativo. Reivindicativo, por exemplo, en que? Bueno, pois, por exemplo, en comunicacións. Estamos arrinconados, non sei. Solo quen se achega a Ourense, que ben lle veu a Ourense o AVE, por exemplo. Eso é espectacular. Que en 2 horas e media os madrileños se podan poñer en Ourense, nas Burgas, ou no que sea, non? Ou na Ribeira Sacra ourensá, etc. A Lugo somos pobres, moi pobres, creo eu. Sí, totalmente. É que sinto que ese é o principal problema e non pode ser que bueno, o tren xa funciona como funciona, que case nada, e o bus, as liñas, eu porque vivo en Coruña e penso que é a provincia que mellor conexións ten, pero os de Pontevedra, os de Ourense, é que se non podes chegar á cidade, como vas querer facer algo aquí, non? E tamén dende a perspectiva dunha persoa nova, como somos todos nós, penso que falta moita ilusión por vivir en Lugo. O sea, sobre todo para a xente moza, porque falta moito ocio nocturno, no sentido de estudantes, de animar a vivir aquí, non? Que os estudantes non escollan só estudar aquí pola carreira, senón porque Lugo chama a atención de algunha forma. E penso que neste momento estamos moi colapsados, por exemplo, por Santiago, que é como a cuna da cidade universitaria, que obviamente as comparacións son odiosas, non? Pero é imposible que sexamos como Santiago, pero sí que dende as administracións, dende a universidade, poderíase facer cousas que axudaran a que as persoas novas tengamos ilusión por vivir aquí. Outra vez pido disculpas, non? Pero é que é ratificar esas palabras túas e eu teño moita esperanza que o novo equipo rector da USC me parece que hai aí un pulo de viveza importantísimo e se o deixan facer eu creo que lle poden dar ese pulo á Universidade de Lugo, non sei, é un parecer. Oxalá. Sí, claro, vos, eu tamén, eles igual non tanto, pero temos esa perspectiva que sinalaba Paco anteriormente de cando a universidade movía esas cantidades de estudantado, non? Que, aínda que queda un pouco lonxe xeográficamente do resto da cidade, había certo movimento. Hoxe en día ese movimento é inexistente. De feito, parece que houbera unha barreira entre ese campus, esa parte baixa sur da cidade e o resto. Non sei como vedes aí. A ver, a distancia non é física. Claro, non é separación física, que Lugo é simétrico prácticamente, pero é simbólico. Tú lo has dicho. El campus está aí, pero non está conectado, non está cosido á cidade. Entonces, temos que traballar, o decía antes Paco, para que se integre, para que ese bulo de cultura contaxe positivamente a cidade.
que se abra, que fagamos de todo a cidade que este integrada no campus universitario, por que non, ser ambiciosos, porque non as expectativas, pisar a lo grande, que sea unha cidade universitaria como antaño, cando eu era como vos, era cidade universitaria, cando ese número de 14.000 e pico de estudiantes estábamos orgullosos da nosa cidade universitaria. Así que ambición, dinamismo e actividade. Sí, Paco, Sí, adiante. decía, ao fío do que comentas, hai unha pregunta que deberíamos facernos os lugueses, todos, por suposto, a ramificación política, non? Porque ao final o que toman decisións. Que debemos facer? Integrar Lugo na universidade ou que a universidade se integre en Lugo? Eu son partidario, e aproveito este momento para reivindicar, pero reivindicar con forza, que certos edificios de Lugo, estou pensando na Praza do Ferrol, hai ali 2 edificios, un é a Tesorería da Seguridade Social, bueno, por que non a Facultade de Enfermería? A ver, por que non? E estou pensando no que tan reivindicado Museo da Romanización no cuartel de San Fernando, que universidade, que facultade, de que? Non o sei, pero ahora mismo que se está a falar da formación do profesorado, se podía instalar aí. Que significaría eso? Meter de golpe porrazo 1.000 persoas diarias en Lugo. Sector inmobiliario, sector de hostelería, todos os sectores se verían beneficiados gracias aos estudantes, aos rapaces, non? Entonces, eso é o que boto moito de menos no sector político. O sea, enrócase, dice, Museo de Romanización. Non vai haber ningún Museo de Romanización, vai haber un almacén. Un almacén puro e simple. Non vai ser, como alguén me comentaba, que en Pontevedra, o antigo cuartel de Pontevedra, o que aquí é o de San Fernando, pasou a ser a Facultade de Belas Artes. Sí. Ojalá en Lugo fixeran algo polo estilo, non sei. Aproveito aquí na Fundación Bacam para ser reivindicativo. Para facer esa reivindicación moi interesante. Sí, sí. Bueno, tú que opinas, por exemplo? Veríades viable unhas facultades, vos desde Humanidades viríades a Lugo, a estar en Lugo? Obviamente, que penso que é un dos problemas. Primeiro, que o transporte urbano, os buses son hai moitas líneas, pero funcionan mal porque hai moi poucas conexións, os horarios son bastante malos. Entón, baixar a facultade non pode supoñer un problema. Estamos moi desconectados da cidade en sí. Se queremos manter conexións entre nós e actividades, pois obviamente estaría ben que se facilitara estar no propio centro da cidade. Entón, pois, sí, oxalá as administracións intentaran que eso se solucionara. Bueno, eles son unha parte da pirámide poboacional, pero a pirámide poboacional de Lugo actual é un reto para a nosa cidade. Como afrontamos eso neste Lugo 100.000 habitantes? Que pensades? Gloria, ti que tes ademais contacto con esa outra parte da pirámide, non? Que cada vez vai crecendo máis. Sí, bueno, empezo dicindo que a natalidade non é unha solución, que va. Sería simplificar moito unha estrutura estrutural e non convén. A demografía non se traduce en números, senón, volvo a repetir, en expectativas de futuro, en crear unha cidade que sintamos orgullosos, que ti recordo o de mellorar os transportes, o movimento, as conexións, que os barrios estuveran máis relacionados, que non. Eu vivo na outra esquina de Lugo, en Lugo Sur, e non sinto Lugo Norte. Eu vivín en Lugo Norte, quero Lugo Norte, moito ademais, pero quero o mismo que decía antes, a universidade na cidade, a cidade na universidade, que sea viva a cidade,
A natalidade non é solución. A demografía non se mide en números, non sei que pensades vos. Sí, efectivamente. E a pesar de eso, hai que ser teimudo e recoñecer a realidade. A realidade é incuestionable que somos unha cidade de vellos, o sea, de xente maior. Sí. Que temos servicios, sí, somos unha cidade, o centro é unha zona amable para que unha persona maior poda desplazarse a farmacias, supermercados, xestión, todo o que sea, témolo, non? Está moi ben apuntado, dende o meu punto de vista, vai a redundancia, esa diferencia. O Lugo Sur, Augas Férreas e todo eso vai un por ali e ve xente nova, ve nenos, ve carritos e demais. Vímonos o Lugo Norte e aí onde entra, digamos, ese túnel, casi túnel do tempo, non? A pesar de todo, o sea, quero reivindicar tamén, postos a ser reivindicativos, a labor que se está a facer algunhas persoas, e refírome á Fundación Bacan, por exemplo, dinamizando de alguna maneira que na zona do Barrio da Milagrosa este tipo de cousas que pouco a pouco este esforzo vai dar resultado, o sea, porque a xente vai se dar conta de que aquí hai algo máis, non? E non debemos pensar só en facer residencias para maiores, que tamén, pero a veces temos que pensar en o que apuntaba Gloria de umbilicar o Lugo Sur e o Lugo Norte, por exemplo, non? Eso estaría moi interesante. Tamén coa perspectiva das persoas novas e penso que o punto importante é que a xente que naceu aquí ou que vive aquí da nosa idade non marche buscando algo que en Lugo non encontra, non? Ou non atopa. Porque penso que é moi complicado dende a universidade, dende os estudantes que nos movamos aquí, encontrar como un lugar como fogar, unha ilusión, non? De estar aquí, de coñecernos entre nós. Tamén penso que estamos moi separados e que eu relacionome con eles, pero non coñezo a máis persoas novas das outras facultades. Sí. Temos, por exemplo, a Carballeira, que é unha festa de universitarios, que penso que é como o único exemplo, ao menos na miña opinión, para conectar coa xente da nosa idade, pero é que senón, se estás desconectada coa cidade, desconectada coas persoas da túa idade, é moi fácil que busques noutras cidades o que aquí non atopas, non? Falaba na primeira parte deste Lugo 100.000, que, como decía na introducción, está disponible na canle de YouTube, José Manuel Novo, invitado naquel diálogos, que gran parte do crecemento da cidade viña grazas a veciños procedentes de outros recunchos do mundo. Eu quero preguntarvos se pensades que estamos acollendo ben a eses veciños e as súas necesidades, porque todos eles, ademais, traen certas necesidades, non? Que como cidade acolledora e como novo lugar de residencia para eles deberíamos ofrecerlles. Que pensades a este respecto? Sí, Melina, pero non estamos a falar da acollida, estamos a falar de pertenencia, de sentirnos orgullosos da nosa cidade, de que sentir a cidadanía que sea propia, facelos parte, porque integrar non é decir que se adapten, non, é que se fagan na cidade que todas as persoas se recoñezan, que seamos todos lucenses, tanto que veñan do outro lado do Atlántico, que veñan de onde veñan. E tú apuntabas algo moi importante, quedarse na nosa cidade, facer a carreira e facer un proxecto de vida. Cidade cómoda, pero o resultado profesional tan deseado por todos e máis por vós, témolo que traballar, témolo que, como decías antes, encher a cidade de estudiantes, de vida, de actividade. Sí. Sí, é moi certo eso, non? Incluso, eu me atrevería a decir, ao fío de ser reiterativo, da diferencia que pode haber, xa non falo da xente migrante, non, sino de nós mesmos como ciudadanos. Falábamos do Lugo Sur e do Lugo Norte, somos distintos.
Guste ou non guste, pero polo que decía aquelo, xente nova, ten outros servicios, moitos servicios, pero pódense mover, etcétera, etcétera. Non hai que esquecer algo que é importante, non? Quedome co do impulso, porque me gustou moito. Temos que impulsar, vaya redundancia, a creación de empresas, ao achegamento de empresas, os polígonos. O CEAO, gústenos ou non, está morrendo. Hai empresas que se están pasando as gándaras. Ben, a verdad que hai terreo aí para armar. Bueno, pois eu aplaudirei, como se solía decir antes, aplaudirei cas orellas, se fai falta o político que saia do despacho e que vaya a buscar empresas para que ofrecer traballo en Lugo. E traballo significa traballo para xente nova, traballo pos migrantes, traballo pos nativos, o sea, é que eso ten que ser o básico fundamental. A lo menos ese é o meu punto de vista, non? Bueno, neste sentido, eu podo aportar un punto de vista tamén dentro da universidade, que penso que é algo que non se fala moito. Por exemplo, temos moi pouca interacción con persoas de fora, se non é a través de Erasmus ou de algún tipo de intercambio. Eso penso que podíamos reflexionar por que a maioría do estudantado somos todos iguais, brancos, e temos tan pouca conexión e tan pouca interacción con xente que ven de outros países ou outras zonas, a non ser que sea polo Erasmus, que tamén hai moi poucos, entendo que na miña facultade, porque xa é pequena de por sí, pero non sei, penso que tamén é un punto importante eso. Que interesante. Sí. Esa mestura, non? Sí. Bueno, xa falamos desto, pero quero reiterar, porque estamos establecendo esa barreira continuamente, non? De certas partes de Lugo con outras, e incluso de lugares, como pode ser xa non partes, senón lugares que son nosos, como o río, por exemplo, o río Miño, ou o campus, que moitos non sentimos, non? Deberíamos impulsar, como dixo Gloria, esa conexión entre as diferentes partes da cidade, os diferentes sitios emblemáticos que temos na cidade, non? O patrimonio tamén. Pensades que todo isto pasa polo punto político ou a cidadanía tamén ten que reflexionar aí? Todas as partes estamos implicadas, claro que sí. Nós temos que ser ambiciosos, como decía antes. Claro, o río é precioso, o río Miño, madre mía, pero hai que darlle vida, hai que habitalo, hai que facelo cultural, conectalo cas ambas márgenes. Nombrabas antes en Ourense, en Pontevedra, están as orillas pobladas, cheas de empresas, de población, de viviendas, de pequenos, de parques. Por que non Lugo? Pois somos os cidadáns que lle temos que exigir aos políticos que efectivamente vehiculicen estos desexos dos lucenses. A autoestima témola que elevar. E a inercia deixala aparcada, impulsar. Paco. Estou completamente de acordo, de novo. É que non se pode decir millor, efectivamente. Que non nos traten como se fósemos simples, ciudadanos baixo cero. Non. Somos ciudadanos que deixamos que alguén nos goberne, os que sean, vamos a ver. Pero que nos traten ben. Sabemos o que queremos. Bueno, pois que sigan esa senda. Que si o río, que si... A ver... a carretera nacional, todo o que é Adolfo Suárez, o que era a Fervedoira, por aí. Hai que facer algo. Eu lembro, non sei se cando falo da época daquele alcalde que tivera a Coruña, Paco Vázquez, nos primeiros tempos de Paco Vázquez, non? Aquilo a Coruña era un fervedoiro de obras, os puentes, túneles, non sei. A ver, non digo que eso sexa o que hai que facer en Lugo, pero hai que lembrar, é verdad, a estación de ferrocarril é unha fronteira. O sea, pala o Sagrado Corazón e a Fervedoira. Pa aquí, Lugo. Non. Todo é Lugo. O desenvolvemento que está sin facer do entorno do hospital. O sea, todo aquilo
ten que medrar de algún xeito, empezas moi livianamente, pero está aí, temos que ser máis reivindicativos. Eso é o que penso, Bueno, esquecime antes de comentar que é moi importante a vivenda asequible para a xente moza que queremos continuar aquí ou en calquer día de estudantes ou para que a xente non marche daqui, que a vivenda sea unha vivenda asequible. Neste tema, pois, o río, que é precioso realmente, penso que é moi complicado chegar ata aí, está moi apartado da cidade. Nós, porque temos a facultade al lado, e nin sequera así vamos moito, a verdad. Entón, hai un problema de que igual hai que fomentar, bueno, igual non, hai que fomentar que estos espazos se utilicen e tamén intentar conectar, pois, actividades na facultade levadas á cidade, actividades que leven a xente á facultade tamén, pero non só que impliquen aos estudantes, senón a calquera persoa, persoas maiores, persoas adultas, que baixen, coñezan onde estamos, a nosa zona e tamén que leven ao estudantado a cidade propia, non? Sí, isto ten bastante que ver co que decía Gloria ao principio, de pensar ao grande, non? Este tipo de conexións e de cambios que necesitamos na cidade, en canto ás infraestructuras, en canto á conexión, en canto á vivenda, que existe, por exemplo, no barrio da Milagrosa, bastantes proxectos que quedaron aparcados de rehabilitación, que hai moita vivenda que está sin utilizar, sin empregar, sin rehabilitar, e que se cadra pois sería tamén un impulso importante para toda a xente que estivera interesada en establecerse en Lugo, sexan estudantes ou sexa xente que ven de novo á cidade, non? Sí, sí, é moi importante quedarse, para que nos vayáis, tengáis vuestro futuro aquí, para los que vuelven, que vean que pueden tener un proyecto de vida, y los que llegan, estábamos hablando antes de la diversidad, pues que puedan construir también su vida, pero tenemos que ofreceros algo digno, es decir, no ser de segunda división, como decías antes, ciudadanos de tercero, no, somos como todos. Lo que pasa es que nosotros tenemos que trabajarlo, pedirlo. Exigirlo incluso. Sí, con dignidad, exigirlo, exactamente, exigirlo. Y luego hacer las cosas ya de nuestra parte, pues cruzar los ambientes culturales del norte, del sur, del este y del oeste. Eso es lo ideal. Esperemos que lo consigamos. Eu creo que probablemente, polo que dixeron as miñas compañeiras neste diálogos, incluso pode ser recomendable este diálogos para que estamos no horizonte, un horizonte electoral, o sea, tanto nos eidos municipales como, non sei, a non tardar na eleccións xerais ou mesmamente na autonomía. Eu creo que, polo que decían as miñas compañeras, insisto, pode ser un bon momento para que diálogos o garden ben e que o escoiten de vez en cando que nos vayan sentando. No, porque o que aquí se dixo, o que aquí se está a decir, me parece importantísimo e interesantísimo. Pues, insisto, por esas dúas. ¿No? Bueno, estamos rematando, está acabando o tempo, pero eu quero pechar este diálogos con algo especial. Os estudantes de xestión cultural están tamén preparando un mapa sonoro da Milagrosa e aproveitando eso, eu querería preguntarvos, pensando nese Lugo do futuro, aproveitando tamén que está Paco aquí, especialista na parte musical, a que vos sonaría a vos ese Lugo do futuro? Unha canción, unha banda sonora ou unha música especial? Eu, no meu sono de Lugo, sería combinar dous términos, raíz e horizonte. Voume explicar. Raíz é unha banda sonora ca emoción calmada de Luz Casal. Más la modernidad luminosa de Taxungueiras. Estamos en Galicia, estamos en Lugo, y sueño con eso.
elantes, mirar para antes, que estamos moi orgullosos, e mirar un Lugo de futuro, nada de nostalgia, de posibilidades, jóvenes, está en vuestras manos, expectativas, dignidade e autoestima, todo para arriba. Moi ben, pois eu simplemente vou facer unha continuidade porque insisto no mismo. A min gustaríame dous sonidos. Por unha banda, cando eu era neno, aquí moi cerca do barrio da Milagrosa, vivía na zona da carretera da Coruña, así se chamaba, non era avenida, ás 8 da mañá sonaba unha serea, que era a serea de Frixa. Eran 800 traballadores que iban a traballar e sonaba e sentíase por todo Lugo aquela sirena, non que sonaba. Para poñer unha canción, estou a lembrar ahora mismo a Pablo Milanés, que decía, yo no te pido que me bajes una estrella azul, te pido que tu luz invada este trabajo. Bueno, a luz sodes vos, por lo tanto, invadide esta cidade e quedarvos nesta cidade. Pois eu falando tamén cos meus compañeiros, penso que aproveitando esta saída que está tendo a música en galego, que alegrome moitísimo, pois Diego Flaneure e Ander, que son dous cantantes de Lugo, teñen unha canción moi boa que é Feira de Nadela, así que aportando esta cousa juvenil, pois eu deixo esa para esa o proposta. Lugo do futuro. Perfecto, perfecto. Bueno, moitas grazas aos tres por estaren aquí e por todo, pola vosa aportación, pola vosa disponibilidade e sobre todo por esas notas, como indicaba Paco, a ter en conta para ese Lugo do futuro. Aos nosos seguidores quero decirlles que todos os diálogos Bacan están disponibles na canle de YouTube da Fundación. Vémonos moi pronto.